apoiar Bloque Nacionalista Galego o 20. Boa noite a todos e a todas. Grazas pola presencia. Concurrimos estas eleccións coa plena convicción de que somos a alternativa útil para defender a Galiza no Estado, pero tamén coa plena convicción de que en Galiza somos a alternativa máis útil para propiciar un cambio real nas políticas do Estado, un cambio real de esquerdas. E concurrimos, ademais, a estas eleccións coa convicción de que somos a equipa da casa e que é imprescindível que Galiza aposte nestas eleccións pola equipa da casa. Reparade, aínda que o Partido Popular e o Partido Socialista están moi interesados en apresentar as eleccións xerais como se fosen unhas eleccións presidenciais, que o vindeiro 20 de novembro non se escolle o presidente do goberno, non se escolle se Rubalcaba ou Rajoy vai ser o presidente do goberno. O sistema político no Estado español non funciona así. O presidente do goberno escollerá o novo Congreso dos Diputados. O vindeiro 20 de novembro escóllense os vosos representantes no Congreso dos Diputados e no Senado. Os representantes pola vosa circunscripción electoral. Os representantes pola provincia da Coruña. E o primeiro que tedes que reflexionar antes de decidir o voto é se os vosos representantes vos representen. Vivimos en tempos de crise da política e de crise da democracia. Cada vez máis sectores da sociedade apelan a que os representantes non representan os vosos aos seus representantes. Por lo tanto, o primeiro que tedes que matinar é se os vosos representantes vos representan. E os feitos demostran que no Parlamento español Galiza só ten voz por boca do Bloque Nacionalista Galego. Non houbo ninguna cuestión que afectase os intereses de Galiza, que afectase as necesidades da sociedade galega, que afectase a cuestións concretas que tivesen a ver cos intereses do noso povo, que o Bloque Nacionalista Galego non tivese trasladado inmediatamente ao Parlamento do Estado. A defensa do noso autogoberno, a defensa dos sectores económicos básicos para xerar emprego en Galiza e para que o noso país poda progresar, algo imprescindível nun contexto de profunda crise económica como a que estamos. A defensa duns investimentos xustos con Galiza. Permitideme que vos poña un exemplo deste traballo parlamentar do BNG. Un exemplo que xa fixo alusión na súa intervención a compañeira Silvia Seixas. Se hoxe xa ninguén discute, non só en Galiza, senón incluso no Estado, que os investimentos en Galiza teñen que ser como mínimo o 8% dos investimentos para o total do territorio do Estado. Foi grazas ao traballo incansável do Bloque Nacionalista Galego. Foi unha proposta que puxo sobre a mesa o BNG. No seu momento o Partido Popular e o Partido Socialista ridiculizaban esa proposta. Dixeron que o que pedíamos era total e absolutamente imposible. Pero foi o traballo constante do BNG o que fixo que isto fose xa unha realidade nos últimos anos. Porque as nosas propostas sempre son comprometidas co país, pero ademais son sempre propostas razoables e fundamentadas. Exiximos 8%, é dicir, 2 puntos máis do que nos correspondería por poboación, porque, como sabedes, Galiza apenas representa o 6% da poboación do conxunto do Estado, porque se durante décadas se estiveron privilexiando os investimentos noutros territorios, se fronte desa situación Galiza parte dunha situación de desventaxa a respeito deses territorios, iso só se pode correxir asegurando un investimento en Galiza durante un período sostido de tempo que corrixe esa desigualdade de partida. Un investimento, por tanto, superior ao que nos corresponde por poboación. Pois isto é unha realidade xa, grazas ao traballo desenvolvido polo BNG. E máis, nos 2 últimos anos, pese a que non apoiamos os orzamentos xerais do Estado, porque tiñamos profundas discrepancias con recortes en
en materias sociais que eses orzamentos introducían, a través da presentación de emendas que foron debatidas, que foron votadas, a través da presentación de emendas, o BNG conseguiu que se incorporasen os orzamentos xerais do Estado, incrementos para o investimento no noso país moi superiores aos que conseguiron diputados de outras formacións políticas. Con só 2 diputados e un senador conseguimos melloras para o país que non conseguiron outros grupos con moita maior presenza parlamentar. E reparade que na vindeira legislatura vai haber unha presenza aínda maior de forzas territoriais, de forzas que legítimamente van traballar para que na política estatal sexan tidas en conta as necesidades e os intereses dos seus territorios. Por iso, nese contexto, é máis importante que nunca reforzar a presenza do BNG para que teña máis capacidade de incidir na política estatal e a política estatal atenda as necesidades de Galicia. Pero, en segundo lugar, e como vos decía ao principio, ademais, tamén en Galiza, somos a alternativa útil para facer posible un cambio real de políticas, para facer posible que as políticas económicas, que as políticas sociais estén realmente orientadas a servir os intereses e as necesidades das maiorías sociais. Para conseguir que as políticas estén realmente orientadas neste contexto de crise económica tan profunda na que estamos, a traballar para que sexa posible canto antes a recuperación económica e a xeración de emprego. En definitiva, unha alternativa, unha dirección distinta a que practican o Partido Popular e o Partido Socialista, que, como demostraron en todo este período, sométense o que se dictan desde os grandes poderes económicos, actúan como meros transmisores do que lle interesa aos grandes poderes económicos e están provocando unha estrategia de recortes que os feitos demostran elocuentemente que o único que están facendo é prolongar a crise económica, agravar ainda máis a dimensión da crise económica e destruir ainda máis emprego, como demostra claramente os datos total e absolutamente escandalosos da última enquisa de poboación activa. E frente a estrategia que están practicando tanto o Partido Socialista como o Partido Popular nos ámbitos nos que gobernan, tanto no goberno do Estado como nos gobernos autonómicos, o BNG propón outra estrategia para sair da crise. Unha estrategia que non compromete o investimento público productivo, porque nun contexto onde a crise provocou unha forte caída do consumo, da demanda interna, nun contexto onde a crise provocou o esmorecemento da iniciativa privada, é imprescindible utilizar o investimento público productivo como elemento reactivador da economía, como elemento tractor que nos permita sairmos da crise. Unha estrategia que non recorte en políticas sociais, pois as políticas sociais son básicas para asegurar a igualdade de oportunidades, son básicas para correxir as desigualdades, son básicas para asegurar uns mínimos vitais dignos para o conxunto da poboación, pero son básicas, ademais, nun contexto de crise como no que estamos, para repartir de xeito xusto, de xeito equitativo, os custes desta crise. Por iso propomos outra estrategia, unha estrategia que non se basee nos recortes no investimento productivo e nos continuos recortes en políticas sociais. Unha estrategia que se sustenta en 3 grandes apartados. Primeiro, aforrar reducindo drásticamente o gasto superfluo, o gasto improductivo. Por iso propomos suprimir as diputacións provinciais, unhas institucións total e absolutamente obsoletas, total e absolutamente caducas, unhas institucións onde a gran maioría do seu orzamento se destina única e exclusivamente a gasto corrente, a alimentar a propia estrutura institucional, en vez de investimento, en vez de prestación de servicios. Unhas institucións que son as que teñen menos capacidade de xerar ingresos para facer frente aos seus orzamentos, dependen das transferencias do Estado e da Administración autonómica. Veríades, porque chega tempo de campaña electoral, chega tempo de facer propostas, chega tempo de facer promesas, que agora un dos principais partidos políticos a nivel de Estado propón
algo moi semellante o que eu estou dicindo en nome do Bloque Nacionalista Galego. Pero tedes que saber que nesta legislatura que ven de rematar, o Bloque Nacionalista Galego presentou e defendeu no Congreso dos Diputados unha proposición de lei para suprimir as diputacións provinciais e non foi posible porque o Partido Popular e o Partido Socialista votaron en contra. Unha estrategia, vos decía, que aforre no gasto superfluo, no gasto improductivo, reducindo drásticamente o gasto militar. Iso sí que non ten nada que ver co que son as necesidades básicas da poboación. É total e absolutamente vergoñente, escandaloso, nun contexto de crise como no que estamos, cos sacrificios que está asumindo gran parte da poboación, que ao mesmo tempo o Estado español se embarque en intervencións militares no exterior ou acabe de anunciar que se suma e terá, polo tanto, que asumir a súa cuota para financiar o escudo antimisiles da OTAN. Aí, amigos e amigas, é onde propón o Bloque Nacionalista Galego que hai que aforrar. En segundo lugar, para mellorar as contas públicas, sin comprometer políticas esenciais para sairmos da crise, como é a aposta polas políticas sociais e o investimento productivo, pódese actuar tamén mellorando os ingresos. Permitideme que faga unha. Estes días estáse desvelando, por fin, cal é o programa oculto do Partido Popular. Sabedes que Mariano Rajoy prometeu que devolvería a felicidade a todos e a todas. Por fin sabemos cal é o seu programa oculto. O seu programa oculto é Don't worry, be happy. Pero agora, se analizamos as propostas do Partido Popular, veremos efectivamente que todos vamos a ser felices. Pero uns van ser máis felices que outros. Por que propón o Partido Popular? O que propón o Partido Popular é baixar os impostos ás rentas altas, baixar os impostos aos ricos, e o que propón é baixar os salarios a quen depende para vivir da venta da súa forza de traballo, baixar os salarios aos traballadores. E frente a isto, o Bloque Nacionalista Galego propón outro camino. Propomos unha reforma fiscal integral que poña fin á injusticia do sistema impositivo no Estado español. Un sistema impositivo onde a presión fiscal recae sobre as rendas medias, sobre as rendas baixas, e resulta que as rendas altas, inda que agora o Partido Popular quere baixar a presión fiscal máis, as rendas altas teñen unha presión fiscal que está 10 puntos por baixo da media europea. Pois o Bloque Nacionalista Galego propón unha reforma fiscal integral que, sin tocar os impostos indirectos, que non distinguen en función da renta do contribuinte, sin elevar a presión fiscal sobre as rendas medias e baixas, operando só sobre as rendas altas, reportaría ás arcas públicas 8.000 millóns de euros máis o ano, que son moi importantes de cara a atender políticas públicas imprescindíveis para sairmos da crise e asegurar o benestar do conxunto da poboación. Pero ademais propomos tamén medidas concretas, medidas efectivas para combatir o fraude fiscal, que ten un volume no Estado español sinceramente escandaloso. O Estado español está a cabeza de Europa en fraude fiscal, e non teño que explicaros a todos vos, porque o sabedes perfectamente, cales son os sectores da sociedade que están en condicións, teñen instrumentos, poden evadir a faceta.